A Xunta mellorará o centro de día de Outes con diferentes actuacións no inmoble, así o anunciou hoxe o xerente do Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e Benestar, que salientou tamén a gran labor de Outes ao acoller a persoas de toda a comarca. O Centro de Día de Outes recibiu hoxe a visita de Perfecto Rodríguez, o xerente do Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e Benestar, que anunciou melloras no inmoble. Algúns problemas de humidades ou no mobiliario foron as melloras que o xerente se comprometeu a realizar no centro de día. Estivemos un pouco vendo, comprobando o bo funcionamento do centro, un centro que ten un carácter comarcal, é dicir, para dar servicio a persoas maiores da comarca. De feito, aquí hai usuarios non só de Outes, tamén de Noia, de Negreira, incluso de Mazaricos. E, bueno, estuvemos tamén comentando, pequenas necesidades que ano a ano intentamos facer. O ano pasado fixemos unha inversión de 15.000 euros repoñendo o mobiliario, que é necesario. Estuvemos vendo algunhas cuestións que a idea é, en colaboración entre a Xunta e o propio Concello, que podamos ir resolvendo algúns problemas de humedades que se detectaron, porque, co paso dos anos os edificios tamén teñen cuestións que hai que ir mellorando. E, estuvemos comentando, a idea é ir preparando unha memoria para, de cara ao próximo ano, poder facer unha intervención, sobre todo na zona, para solucionar os problemas de humedades, que non son graves, pero que hai que resolver. Durante a visita, Perfecto Rodríguez puido tamén charlar coas traballadoras e os usuarios do centro que lle transmitiron as inquedanzas e suxestións sobre como mellorar os servizos. Sempre aproveito cos maiores para preguntarlle que tal é o funcionamento, que tal as atenden. A satisfacción en xeral é moi boa, de que o máis importante nestos casos é a atención que o propio persoal do centro lle presta a estas persoas maiores. Pois a veces algunha queixa concreta de comida, algúns que lle gustan máis, outros menos. É certo que hai que ter en conta que moitos dos usuarios tamén teñen unhas dietas moi restrictivas, entón fai que, claro, nunca lle gusta a comida como na súa casa, e a veces me ten pasado que unha persoa se queixa que non lle sabe moito e despois me comenta, claro, que ten unha dieta médica pautada de sin sal, etc. Entón esas cuestións, pero intentamos recoller un pouco as queixas e despois intentar estudialas se hai algún motivo real, e intentar sempre mellorar e que se sinta moi ben. Hai que ter en conta que estes centros, os usuarios veñen aquí durante a semana, de mañán e tarde, comen aquí, e, por tanto, é unha parte importante da súa vida. Na visita participou tamén o alcalde, que se comprometeu a seguir traballando dende a administración local para mellorar a calidade dos servizos do centro de día. Tamén para nós, dentro do habitual que facemos visitas aos centros todos que temos no noso concello, para analizar e ver as cousiñas que son necesarias ir atallando para que, a xente, os usuarios destas instalacións estén o máis acomodados posibles e poden estar nas mellores condicións posibles. Evidentemente, estamos falando de servicios sociais, que nos preocupa moito e está sempre marcado entre as prioridades, e un pouquiño, xa lle digo, inspeccionar, estar encima no día a día das cousas para que se poden tomar medidas adecuadas para mellorar as instalacións e, polo tanto, o bo servicio que se está dando a todas estas persoas da comarca.